explica a expoñernos un proxecto que levamos a cabo durante unhas semanas. Primeiro vamos a explicar que son os seres vivos. Todo ser vivo debe estar formado por células, que deben realizar as tres funcións vitais de nutrición, relación e reproducción, que xa vos explicará a miña compañeira Irene previamente. Agora vamos a explicar os tipos de células. Unha célula é a parte máis pequena dun ser vivo. É tan pequena que en 1 milímetro pode coller miles delas. As súas partes son a membrana, o citoplasma, os orgánulos e, dependendo de se a célula é procariota, teñen un material xenético no citoplasma, libre polo citoplasma. E se é eucariota, teñen un material xenético encerrado nun núcleo chamado encerrado nun núcleo. Unha fruta é un gran exemplo deles, porque, como podedes ver, a piel é a membrana. O que comemos é o citoplasma, e se a célula é eucariota, o buso é o núcleo. Irene explicaramos as funcións vitais. Unha célula é capaz de realizar as tres funcións vitais. Comezamos coa nutrición. A nutrición ten 4 pasos. Conseguir nutrientes. Se a nutrición é autótrofa, fabrícanos con auga, enerxía solar e dióxido de carbono. En cambio, se é heterótrofa, extraenos tomando partículas de restos de seres vivos. Función de relación. As células reaccionan aos cambios que experimentan. Poden facer producindo sustancias, crecendo ou cambiando de forma. E función de reproducción. As células poden formar células fillas, fan unha copia do seu material xenético e despois reparten o citoplasma en dúas metades. Aquí temos información sobre as células e as funcións vitais. As células necesitan auga para manter as súas estruturas e o seu equilibrio interno e nutrense de sustancias que obteñen do medio. Toda célula procede doutra mediante un proceso chamado división celular. Aquí vou vos explicar a organización das células e os tipos de seres vivos. Hai 2 tipos de seres vivos: seres unicelulares e seres pluricelulares. Os seres unicelulares están formados por unha soa célula. Os seres unicelulares con célula procariota forman o reino dos monedas, son as bacterias. E os seres unicelulares con célula eucariota encóntranse no reino dos protozoistas e no dos fungos. Aquí temos información curiosa sobre estes tipos de seres. Os seres unicelulares representan a inmensa maioría de seres vivos que habitan na Terra. Son considerados moito máis primitivos que os pluricelulares. Os seres unicelulares procariotas teñen o material xenético libre no citoplasma. E se os seres unicelulares eucariotas teñen encerrado nun núcleo. Agora eu vou vos explicar os seres pluricelulares. Os seres pluricelulares están formados por varias células. Os seres pluricelulares teñen varios niveis de tipos de organización. O primeiro é a sintetido. Estas células non están especializadas e coordinadas para facer unha tarefa. Destacan as algas microscópicas, reino dos protozoistas, os fungos como os mofos ou os cogomelos e as esporas, reino dos animais. Con tecidos pero sen órganos. Hai células máis especializadas, pero non chegan a ser moi complexos. Destacan os mofos, especializados en facer a fotosíntese. E con órganos. Estes seres son os máis complexos, xa que están moi especializados en facer unha tarefa en concreto. Aquí destacan as plantas. Os seus órganos son a raíz, o talo, as follas e as flores. E a maioría dos animais. Estes órganos forman aparatos, como o digestivo, o respiratorio, os sentidos, os músculos. Aquí temos a bibliografía. Wikipedia, a enciclopedia libre. Imaxes de Google,